WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram, Tinder, TikTok, BeReal, Twitter, Pinterest, Telegram, Discord... Soa ben, non? Mais se digo, adicción, cegueira, desconcentración, procrastinación, ciberacoso, bullying... Que vos parece? Os teléfonos móviles veñen repletos de aplicacións, mais tamén de problemas. Adicción, problemas da exposición á pantalla, problemas de concentración, ciberacoso, bullying contra o alumnado e tamén profesorado. Estou segura de que sabedes do que vos falo. No noso instituto, a situación chegou a ser tan extrema que incluso houve unha profesora a que lle tuveron que dar a baixa polos problemas sufridos debido ao ciberacoso de certos membros do alumnado. Bo día, o meu nome é Carla e xunto co meu equipo do IES Saturnino Montojo imos defender a postura a favor a tese proposta. Débense prohibir os teléfonos móviles nos institutos. Os teléfonos móviles están sendo unha fonte de conflictos nos institutos e favorece que profesorado e alumnado pode sentirse desprotegido. Fan dos institutos lugares menos seguros. E isto, compañeiras e compañeiros, non é xenofobia, é realismo. Por isto, consideramos que a tese do debate ten máis sentido que nunca e que é unha necesidade que os móviles queden a marxe dos centros educativos. Para levar a cabo a miña defensa, basearémonos en 3 argumentos que nos parecen fundamentais: os efectos negativos no proceso de aprendizaxe, os efectos negativos para a saúde e a desigualdade no acceso. Con respecto ao primeiro argumento, os efectos negativos no proceso de aprendizaxe. Un novo informe da UNESCO recomenda prohibir os teléfonos intelixentes nas aulas para así evitar a distracción dos alumnos e que podan interromper a aprendizaxe. O Programa para a Avaliación do Alumnado Internacional realizado pola UNESCO suxire que existe unha relación negativa entre o uso excesivo da tecnoloxía e o rendemento dos estudantes. Demostrouse en 14 países da proximidade do teléfono ten un impacto negativo na aprendizaxe. Ao mesmo tempo que en países como Bélxica, España e Reino Unido, a eliminación dos móviles nas escolas mellorou os resultados académicos. Dentro destes efectos negativos atópase a procrastinación académica, que se caracteriza por unha tendencia irrazoable de atrasar o inicio ou a finalización de tarefas académicas que sabemos que debíamos realizar, como pode ser escribir unha redacción, estudar para un examen, ler, etc. Ademais, non podemos esquecer os problemas de comportamento que están acretando pola presenza destes, como o acoso a compañeiras e compañeiros en grupos, difusión de fotos non permitidas de profesoras e profesores. Imos co segundo argumento, os efectos negativos para a saúde. Xunto co anterior sinalado, atopámonos con estudos como o realizado pola Universidade de Harvard, que confirmou o uso incontrolado do teléfono móvil está a cegar as persoas. Algúnha outra investigación publicada en The New England Journal of Medicine engade que usar o teléfono pola noite é a principal causa de cegueira. Un ollo acostuma á escuridade e outro o brillo da pantalla. Se non limitamos o uso dos móviles nas horas lectivas, cando nos descontaminamos e evitamos e deixamos que se podan cando desconectamos e nos contaminamos as pantallas. Por outra banda, a adolescencia é un período crucial de desenvolvemento durante cal os mozos exploramos a nosa identidade e establecemos relacións sociais. Non obstante, a presenza constante de dispositivos móviles pode inferir neste proceso, fomentando unha dependencia pouco saudable na tecnoloxía e así limitando as interaccións caros compañeiros. Esta adicción digital pode provocar unha disminución das habilidades de comunicación interpersoal, dificultades para establecer relacións significativas e un aumento dos sentimentos de illamento e ansiedade social. Ademais, o uso excesivo do teléfono móvil está íntimamente ligado a problemas de saúde mental, como a depresión, a ansiedade e a baixa autoestima. A exposición constante ao contido en liña, xunto coa presión para manter unha presenza activa nas redes sociais, pode provocar sentimentos de insuficiencia e comparación constante cos demais, agravando así os problemas de saúde mental dos adolescentes. Finalmente, debemos ter en conta a desigualdade no acceso á tecnoloxía. Non todo estudantado ten acceso a teléfonos móviles de alta gama ou incluso a teléfonos móviles simplementes. Isto pode diversas circunstancias sociais e económicas de cada familia. Daquela, permitir o uso dos móviles na aula pode crear unha fenda digital entre os estudantes, onde aqueles que teñen acceso a tecnoloxía máis avanzada van partir dunha vantaxe fronte aos demais. De acordo con todo o anterior, consideramos que non hai que ver a prohibición como algo negativo, senón como unha ferramenta para que a convivencia funcione. Pensade que antes fumábase nos institutos, agora xa non, porque sabemos que é perxudicial para a nosa saúde e para a de que nos rodea. Así, prohibir os móviles nos institutos non é limitar a liberdade, senón protexer todos os membros da comunidade educativa. As regras son necesarias para favorecer e garantir unha convivencia tranquila. Como dixo o escritor Jorge González Mur, un valor esencial nunha sociedade é a obediencia voluntaria das normas. A sociedade que non o recoñece está sempre ao borde da extinción. Moitas grazas. Ben, é a quenda agora do equipo en contra.
De verdade creedes que a nova lei imposta o 4 de xaneiro na nosa comunidade autónoma que proíbe os móviles nos nosos centros e, polo tanto, restrinxenos dunha moi grande fonte de información é boa para o noso futuro? Bo día, chámame Lucía e xunto co noso equipo imos vos expoñer os motivos polos que non estamos de acordo con esta nova lei. Para comezar, quería aclarar que non falamos de sustituir os libros ou libretas por teléfonos, senón de utilizar os teléfonos como unha ferramenta máis, xa que é unha moi rápida fonte de información e moi grande tamén. Non pensades que a educación debería de ir asociada coa evolución da sociedade? Nos próximos anos as tecnoloxías estarán moito máis metidas tanto nos traballos como nas escolas como en calquera outro ámbito. Entón, por que non metelo xa nos colexios para que nun futuro sexa moito máis fácil para nós utilizalos? Por outra parte, non creo que só nos sexa bo para nós, para os alumnos, senón tamén para o profesorado, xa que o simple feito de ter que levarse 50 libretas ou incluso máis, porque hai moitos profesores que imparten moitas clases, a súa casa é moito máis complicado que simplemente coller o teléfono do alumno e sacarlle unha foto á libreta e mandala por correo. Eso sería moito máis fácil, xa que o profesor chega á súa casa e xa ten todas as libretas que precise no seu teléfono. Tamén pensamos que permitir os teléfonos nas clases tamén permítenos dar clases moito máis lúdicas e divertidas tanto para o profesorado como para nós, porque é moito máis sinxelo aprender unha lección a partir dun Kahoot, como facemos nós, por exemplo, en digitalización, ou que ter que chaparte todo un libro como facemos todos os institutos en historia. Nos problemas hai moitos nenos que teñen problemas de concentración ou de aprendizaxe simplemente. Entón, pensamos que a permitir os teléfonos nas aulas tamén lles axudaría co seu problema e sería moito máis fácil para eles recordar todos eses datos a partir de Kahoots ou calquera outra maneira. Tamén está demostrado que hai un estudo da Universidade de Madrid do ano 2022 que demostra que cada ano hai máis alumnos cativos con problemas de atención, como pode ser o TDAH ou calquera outro. Tamén pensamos que os nenos que teñan problemas de sentirse sós ou de socialización ou que simplemente non teñen os seus compañeiros, os seus amigos no seu colegio, poderían utilizar o seu teléfono para pasar o tempo de lecer, que se supón que é un momento de olvidarse das clases, en vez de pasalo mal, pode ser xogando aos xogos que ti teñas no teléfono, falando cos compañeiros que tes noutros institutos ou simplemente vendo vídeos. E por último, nas nosas idades, que todos somos adolescentes e teñemos as hormonas moi polo ceo, pois pensamos que canto máis nos prohibades algo, máis vamos ter ganas de facer. Entón, por moito que nos prohiban utilizar os teléfonos, menos vamos ter moitas máis ganas de utilizalos. Entón, simplemente con permitilos, vamos a estar máis acostumados a utilizalos e por moito que nos chegue un mensaxe ou calquera cousa ao teléfono, xa estaremos máis que acostumados a ter encima do pupitre e non teremos ningunha gana de poñernos a mirar o que nos escribe a nosa nai. Moitas grazas pola vosa atención. Ben, dispoñedes agora de 2 minutos para preparades a vosa refutación. Mantía, en esta primeira quenda de refutación vou responder algúns dos vosos argumentos para defender completa e rotundamente que se deben prohibir os móviles nos institutos. Vos usaches algúns argumentos como beneficios da tecnoloxía na aula, os teléfonos móviles favorecen a aprendizaxe e tamén que axuda a pasar tempo nos recreos como maneira de entretemento. Para responder, voume centrar en 2 argumentos: os efectos negativos que os teléfonos móviles teñen para a saúde e os seus efectos negativos no proceso de aprendizaxe. En primeiro lugar, os teléfonos móviles deronos a posibilidade de comunicarnos instantaneamente con calquera persoa en calquera parte do mundo. Non obstante, esta conectividade constante tamén pode ter un efecto negativo nas nosas relacións cara a cara.
pode levar a unha falta de atención e conexión emocional coas persoas que nos rodean físicamente. En lugar de participar por completo nunha conversa, é posible que as notificacións e as alertas que chegan dende o móvil nos distraian. Quen non se distrae cando lle chega unha mensaxe? Como xa dixe na miña exposición, cando xa estamos acostumados a ter o móvil simplemente encima do noso pupitre, aínda que chegue unha notificación, non teremos a necesidade de mirala. Xa, pero iso sí que é verdade, tes un pouco de razón, pero tamén depende da persoa da que veña. Hai persoas que lle chega unha notificación e sí que a miran, pero hai persoas que non. Ou sexa, que depende da persoa, dime. Entón, por que non podemos educar os niños dunha maneira no que eles non teñan a necesidade de mirar o teléfono nas clases? Porque ti, cando estás na túa casa, todo o mundo utiliza o seu dispositivo móvil. Entón, no instituto, que é un momento onde ti, aparte de aprender, relacionas coas persoas cara a cara, tamén hai que aprender a relacionarse cara a cara coas persoas e non solamente enviar mensaxes. Así mesmo, os teléfonos móviles poden chegar a crear unha dependencia deles por parte dos seus usuarios, que pode crear un problema de adicción. O informe móvil en España no mundo 2020 reflicte que... Pero estes problemas de adiccións se soen dar máis fora dos colexios, xa que se usan para mirar as redes sociais. Dentro do colexio se usaría para cousas de aprendizaxe, co local non daría lugar a unha adicción. Pero non ten por qué. Por exemplo, no meu instituto, que xa non se pode usar os móviles, cos ordenadores, a xente da miña clase, en vez de estudar, que é o que ten que facer, hai moita xente que xoga neles. Así que se poden xogar no ordenador, tamén poden xogar co móvil e distraerse. O informe móvil en España no mundo 2020 reflite que 7,6 millóns de españois considéranse adictos aos seus dispositivos. Ata o 61% dos enquisados afirma que mirar o teléfono é o primeiro e último que fan día a día. 3,7 millóns non poden pasar máis dunha hora sen consultalo. E nos últimos 5 anos, Google Trends indica que as búsquedas de adicción ao teléfono móvil aumentaron. O máis preocupante desta situación é que a porcentaxe de adicción á droga é do 13%, mentres que soamente nos mozos a porcentaxe de adicción ao móvil é do 21%. É case o dobre. Non nos pasa pola cabeza que as drogas poidan ter presenza no instituto, verdade? Pois aquí, un motivo de peso para que os móviles tampouco. Ao limitar o acceso aos dispositivos electrónicos no ámbito educativo, créase un ambiente apropiado para aprendizaxes sen distraccións. A interacción social é real e o desenvolvemento de habilidades para a vida saudable que son fundamentais para o éxito dos mozos e mozas como a nós. Proibamos, pois, os teléfonos móviles nos institutos para desintoxicarnos deles e centrarnos no importante, xa que, como dixo a psicóloga Raquel Aldana, o móvil acércanos ao que temos lonxe, pero sepáranos do que temos preto. Moitas grazas. Quen da do equipo en contra? Despois de todos os argumentos citados polo outro equipo, de verdade credes que deben prohibirse os móviles? Bo día, chamo Malicia e son a refutadora do meu equipo. No primeiro lugar, quero mencionar que falachedes dunha cita que fixo a UNESCO que di que os móviles son prexudiciais. Pero esa non é toda a realidade, xa que tamén cita que examinando os retos educativos aos que o uso axeitado da tecnoloxía pode ofrecer solucións, acceso, equidade e inclusión, calidade, avance tecnolóxico e xestión de sistemas. Por outra banda, falades de que fai que sintasen desprotegidos, que é un maior peligro e que unha profesora tipo que deixe de baixa por ciberacoso. Pero non justificades se o ciberacoso foi causado por ter móviles dentro das aulas ou se foi externo. Podo confirmar eu que foi dentro da aula por ter os móviles enriba da mesa. Aínda así, eu non comparto a vosa postura. Por outra banda, tamén citaches que ten uns efectos negativos que pode crear adiccións, pero non vos focalizades no efecto que teñen nas clases, sino que nos efectos externos que se poden ter fora das aulas, como é pola noite, que pode crear adiccións ou que pode crear ansiedade ou depresión. Non crees que ao ter na clase aumenta esa adicción? Non o cremos, xa que
nas clases non se pregarían toda a clase, eso estaría focalizado ao uso de aprendizaxe e educación. Polo tanto, se non está ligado a actividades de adicción como poden ser as redes sociais, non teria por que crear unha adicción. Tamén dixeches que atrasa o inicio das tarefas. E isto, por que sería así? Non ten por que facelo, porque ademais estes aparellos o que fan é ser unha ferramenta de traballo que axuda a completar as tarefas con maior facilidade. Tamén dixeches que causa problemas de saúde, que pode desconectar e establecer as relacións sociais pode ser difícil. No meu punto de vista, eu non o creo así, xa que no momento en que persoas con problemas de socialización ou outro tipo de problemas como poden ser trastornos de hiperactividade ou atención, no momento en que lles custa socializar cos seus compañeiros aínda que hayan intentado, empregar os móviles para poder pasar un bo rato e non sentirse illados, pode ocasionar... Non crees que así se illan máis? Non, xa que se o neno non ten ningún soporte e encontrase só no tempo de lecer, sentirase marxinado e que non ten amigos. Se ten o móvil, pois sentirase mellor. Ademais tamén facer referencia a que non todas as familias poden permitirse ter teléfonos. Se existen axudas para poder permitirse os libros, moitas veces non teñen que custealos, só devolvelos ao final do curso, por que non haberías para os teléfonos, que tamén son unha ferramenta de traballo? No momento en que un colexio exixe ter un teléfono, terá que estar seguro de que todos os seus membros poden permitirse. Ademais, que isto, por usalo pouco tempo nas aulas, non vai causar ningún problema. Por todos estes motivos e por os demais que citou a miña compañeira Lucía, nós cremos que os móviles si deberían estar permitidos nas aulas. Moitas grazas. E a segunda quenda de refutación do equipo a favor. Bos días, o meu nome é Lucía e nesta segunda quenda de refutación vou responder aos argumentos do equipo contrario defendendo de novo que se deben prohibir os teléfonos móviles no instituto. Para defender a postura en contra, empregastes como argumentos os beneficios da tecnoloxía na aula, os teléfonos móviles favorecen a aprendizaxe e axuda a pasar tempo nos recreos como maneira de entretenimento, os cales a miña compañeira Antía xa mencionou antes. Me gustaría contestarvos centrándome en dous argumentos. O primeiro, os efectos negativos no proceso de aprendizaxe. E o segundo, a desigualdade no seu acceso, que para o meu equipo e para min desmonta completamente os vosos, xa que nós, compañeiras e compañeiros, non somos quen de ver esos supostos puntos positivos que vos defendedes. O primeiro argumento, os efectos negativos no proceso de aprendizaxe. En primeiro lugar, a presenza de teléfonos móviles na aula adoita fragmentar a atención dos estudantes, dificultando a súa capacidade de concentración plena nas clases. A prohibición dos teléfonos móviles busca eliminar esta distracción, permitindo que o alumnado se centre mellor no material aportado polo profesor. Ademais, o uso excesivo dos teléfonos móviles pode reducir as interaccións cara a cara entre os estudantes, afectando negativamente ao desenvolvemento das habilidades sociais e de comunicación interpersoal. Ao prohibir os teléfonos móviles fomenta a interacción entre iguais durante os recreos, ofrecendo aos estudantes a oportunidade de practicar habilidades de comunicación verbal e non verbal, esenciais para o seu crecemento persoal. Dime. E se hai alguén que non ten os seus compañeiros ou amigos no colexio, ímolo obligar a ter as relacións con alguén que non quere? Non ten por qué, pero sempre hai outras facilidades. No colexio hai moita xente. Pode falar con xente que non sea do seu curso. Non é necesario ter un aparello tecnolóxico para que el poda relacionarse coa xente. Dime. Pero ti non podes obrigar a ninguén a relacionarse se esa persona non quere. Se esa persoa prefiere estar só co seu móvil, porque non lle vamos a deixar se non quere? Non, pero sempre é mellor que desenvolva as súas habilidades sociais, porque non é bo que este só apartado cun móvil. É mellor que sempre pode intentar relacionarse coa xente. Dime. Pero ao mellor esa persoa xa se está relacionando con seus amigos a través do móvil. Xa, imagino, pero tamén é moi bo que poda ter compañeiros na clase ou no seu colexio simplemente. Non ten por que illarse no móvil.
Vou seguir co segundo argumento, que é a desigualdade no seu acceso. Nos institutos é habitual que o alumnado proceda a diversos contextos socioeconómicos. Algúns poden ter acceso a teléfonos móviles de última xeración, mentres que outros poden carecer de calquer dispositivo. Esta disparidade económica crea unha frenda digital entre os estudantes, onde os que teñen acceso a tecnoloxías máis avanzadas poderían ter vantaxes sobre os seus compañeiros menos privilexiados. Ademais, o custo asociado á tecnoloxía móvil pode ser unha carga financiera para algunhas familias. Comprar dispositivos e pagar por plans de servicios de datos pode ser caro. A prohibición de móviles na escola podería aliviar esta presión económica sobre as familias e garantir que todos os alumnos, independentemente da súa situación económica, teñan as mesmas oportunidades educativas. A prohibición dos teléfonos móviles garante que todos os estudantes teñen o mesmo acceso a información e recursos educativos que se ofrecen no ámbito escolar. En xeral, aínda que a tecnoloxía é innegablemente unha ferramenta poderosa, os efectos perxudicais para os estudantes non poden ser ignorados. Retirar os teléfonos móviles das escolas é un paso cara a creación dun entorno que promova o enfoque académico, a disciplina e as conexións humanas xenuínas. Priorizemos o noso benestar e o éxito educativo como estudantes, apoiando a proposta de eliminar os teléfonos móviles das institucións educativas. Se é como dixo o economista Mohamed Yunus, a tecnoloxía é importante, pero o único que realmente importa é o que facemos con ela. Moitas grazas. Damos paso á segunda quenda de refutación do equipo en contra. Bos días. Quería volver a facer referencia a unha das vosas que pode crear insuficiencia, como volvestedes a citar, insuficiencia de comparacións e moitos custos para poder permitirse unha rede de datos, etc. Pero no momento en que o colexio propoña isto, tamén proporcionaría unha rede wifi as medidas necesarias para que todos os nenos podan levar a súa educación igual que o resto. Tamén falades de que con efecto xeral dos móviles sobre o que dixestes do acceso a wifi, se, por exemplo, o neno non ten a facilidade de ter o wifi na súa casa, como faría? Pois, se non ten a facilidade, sempre cando os colexios estarían informados e poderían axudalo con respecto a esos problemas. E non credes, ademais, que non permitir os móviles nos colexios atrasaría a nosa sociedade? Permitir os móviles nos colexios estaría ligado a mellorar a educación digital e vos decides que ademais, vos dicides que non é así, pero no futuro, se a tecnoloxía vai estar máis implicada, por que os nenos non deberían de aprender dela? Tamén hai estudantes con problemas para socializar, como, por exemplo, xente con o trastorno do TEA ou TDAH, etc. E no momento en que propoñedes actividades para socializar no tempo de lecer, quizá eses compañeiros non se sintan cómodos e a gusto. Ademais, tamén falades de que na vosa clase empreganse os ordenadores e que non teñen ningún tipo de control sobre o seu uso e que os vosos compañeiros xogan a xogos. Pero non sabedes a existencia de aplicacións como Microsoft Teams que controlan o uso e o acceso a distintas aplicacións. Microsoft Teams podería empregarse para só permitir o acceso a aplicacións de ámbito educativo, non a xogos ou redes sociais. No momento en que non hai control. Non crees que unha persoa que ten déficit de atención se distraería máis con a cantidad de aplicacións que ten os teléfonos móviles? Non, porque ademais de que estou citando que a existencia de aplicacións como Microsoft Teams e ademais controlaría o acceso ás aplicacións e ademais de que os cores vivas e a iluminación dos teléfonos axudaríaos a concentrarse mellor. Por exemplo, no noso instituto hai unha aplicación que se chama Epotes, que controla o ordenador, mas aínda siguen xogando. Crees que realmente esas ferramentas axudan a controlar o que os alumnos faen? No momento en que os vosos compañeiros están empregando os xogos a pesar de estar prohibidos, pois no meu punto de vista debería ser sancionado, xa que non están controlando realmente o acceso ás aplicacións. No caso de Microsoft Teams, pois é verdade que sí que ten a prohibición e non poden acceder a estas aplicacións.
Tamén, por último, vou facer referencia a outro argumento que dixeches que é a difusión de fotos, pero esta difusión de fotos pode darse lugar tamén fora das escolas a través de obter fotos das súas redes sociais, de páxinas, etc. Polo tanto, por que prohibir os móviles que ofrecen moitas facilidades, axudas aos nenos por difusión de fotos que pode darse tamén fora do colexio? Moitas grazas pola vosa atención. Dispoñedes agora de 2 minutiños para revisar as conclusións. Conclusión do meu equipo. Teño que admitir que tras escoitar os vosos argumentos, como serían, por exemplo, os efectos negativos do proceso de aprendizaxe, os efectos negativos para a saúde e a desigualdade no acceso á tecnoloxía, as vosas refutacións as que supimos contestar correctamente, estou aínda máis seguro da miña opinión. Nos, para comezar, falamos de que o teléfono é unha moi boa fonte de información, a cal podemos acudir na clase para consultar dúbidas ou, se estamos facendo algún traballo, para buscar algúns datos. Tamén temos que ter en conta que a educación ten que estar ligada á evolución. E, como sabedes, cada vez os traballos ocupan máis teléfonos móviles e tecnoloxía. Polo tanto, deberíamos de saber como utilizala de forma responsable e iso o aprenderíamos no colexio. A parte, axudaría aos nenos que estén sós no recreo, xa que eles poden ter, a lo mellor, algúns amigos noutros colexios cos que poderían falar polo teléfono ou mirar algúns vídeos de algo que lles guste ou xogar algún xogo que lles poda entreter. Polo tanto, non estarían sen facer nada no seu tempo de lecer. Ademais, axudaría aos nenos con problemas de aprendizaxe, facendo tarefas máis visuais, utilizando recursos como poden ser letras máis grandes ou letras de algúns cores. Neste apartado queremos incluir ao resto do alumnado, o cal tamén sería beneficiado facendo, por exemplo, Kahoots ou algún outro tipo de tarefas que lles entretengan máis no seu día. Por outra banda, prohibilo incentivaría o seu uso. E máis nestas cidades, na que digamos que o prohibido chama a atención. Polo tanto, ao estar prohibido, pois teríamos esas como ganas de miralo ou de vou consultar as redes sociais ou cosas dese estilo. E nos falamos de que non son de beneficios para o alumnado, senón que tamén para o profesorado, xa que poderían mandarlle os alumnos as tarefas dunha maneira máis rápida. Ou tamén consultar dúbidas preguntándolas por algún tipo de mensaxería, o cal sería máis rápido e máis directo. Queremos aclarar que non estamos falando de sustituir os libros polo teléfono móvil, senón de que sexa unha ferramenta máis. Por isto, e polo que xa defenderon os meus compañeiros, nós non estamos de acordo coa prohibición. Vai agora aquí, por favor, cando queiras. Chegamos, pois, ao final do debate e agora imos renomear e recapitular tanto os nosos argumentos como do equipo contrario para así poder chegar a unha conclusión do que aquí se falou. O equipo contrario, para avalar a súa postura, empregaron argumentos como os beneficios da tecnoloxía na aula, os teléfonos móviles favorecen o aprendizaxe e axuda a pasar tempo nos recreos como maneira de entretenimiento. Nós, para apoiar a postura a favor a cal seguimos defendendo plenamente, centrámonos en 3 bloques de argumentos que demostran a postura en contra. 1. Efectos negativos no proceso de aprendizaxe. 2. Os efectos negativos para a saúde. E 3. A desigualdade no acceso. 1. Os efectos negativos no aprendizaxe. Os datos de probas internacionais a gran escala como Programa para a Evaluación do Alumnado Internacional realizado pola UNESCO demostra que existe unha relación negativa entre o uso excesivo da tecnoloxía e o rendemento dos estudantes. Neste sentido, aportamos datos que respaldan como os teléfonos móviles son unha distracción. 2. Efectos negativos para a saúde. Estudos como a Universidade de Harvard demostraron os efectos negativos que ten a luz das pantallas na visión, especialmente na de nenos e adolescentes. Ademais, a exposición constante ao contido en liña
xunto coa presencia para mantener unha presencia activa nas redes sociais, pode provocar sentimentos de insuficiencia e cooperación, agravando así os problemas de saúde mental dos adolescentes. Por outro lado, non debemos de esquecer a adicción aos teléfonos móviles como un problema de saúde e un risco moi grande para o benestar da mocidade. 3. Desigualdade no acceso. Finalmente, permitir o uso de teléfonos móviles na aula pode crear unha fenda digital entre os estudantes, onde aqueles que teñen acceso a tecnoloxías máis avanzadas van partir dunha ventaxe frente aos demais. Comprar dispositivos e pagar por plans e servizos de datos pode ser caro. Se se permite o uso de móvil na aula, o alumnado sen acceso a estes dispositivos podería perder recursos educativos e xerarse a súa vez unha discriminación contra ela. En definitiva, aínda que a tecnoloxía é unha ferramenta poderosa, os efectos prexudicais para os estudantes non poden ser ignorados. Daí a necesidade de deixar os teléfonos móviles fora do instituto. Temos os datos diante, non podemos mirar para outro lado. Non teñamos medo a prohibir para ensinar os límites e garantir a seguridade, o benestar e a convivencia. Estamos a tempo. Como dixo o escritor e activista estadounidense James Baldwin, o tempo está no momento. O tempo sempre agora. Moitas grazas.